Eu fago chorizos e chicharrós normalmente. E vou ás feiras e así. Todo feito da casa, todo o produto. No ano 98-99 empezamos a facer ali unha fábrica e dai empezamos a facer androllas, chorizos, e bueno, hoy facemos todo elaborado, todos os produtos do cocho, salchichón, lomo, salamos, facemos un pouco de todo. Todo o que vendemos na feira fabricámoslo ali, en Navia de Suarna. Saben onde estón ou vañen buscarme, bueno, a xente que lle gusta o produto, entonces que veñen xa directamente. E que xa polo anagrama de Embutido Suarna, pois xa me asocian. É duro, porque hai que preparar moito, ten que vir ben presentado e dá traballo, É unha cousa que dá moito traballo. Despois aquí é moi bonito vender, pero na casa é unha cousa traballosa, Bueno, o produto nada, porque, bueno, xa consideramos que xa está feito, xa o temos elaborado e tal. Pero, bueno, eso sí, madrugando moito, porque de Navia de Suarna estamos moi distantes das feiras, e polo menos para vir aquí a Monterroso desde Navia, pois lévame 2 horas xa de camiño. Entón, teño que madrugar moito, saber o sitio, pero, bueno, ben, madrugando arreglase todo. Eran as 5 da mañá, xa estaban aquí. E cando cheguemos á casa, pois eran as 9 da noite. O sea que nin comer, nin nada de nada, o sea, non vas picando un pouquiño e fuera. Eu non me queixo, eu teño venta e teño clientes moi fijos, e xente que xa ve o logotipo e que me asocia a min co embutido e gustalle, se repite, e bueno. Antes era unha cousa para subsistencia, non sabes? Era unha cousa que a xente iba, era algo máis a maiores, porque non podían subsistir solo do ganado. E hoxe non, hoxe é unha cousa que moita xente pois vive deso, de elaborar os seus produtos. Eu son das que despacho, non vendo. Son a min, espero que a xente se me acerca, donde a proba, se lles apetece probar, pois proban, e se lles gusta compran, e se non. Eu sempre invito o produto, porque se a xente proba e levas un produto, sabes que vas a vender. E na máis, non tes outra eso. E despois ser amable e uns precios adecuados. Non é que esteña super pagado, pero bueno, vaise vivindo. A min a feira é a vida, é un modo de vida diferente.